no sé, hablamos, ahora te cuento. No, entonces non lo podo decir. No pones fecha. Moitísimas gracias por a vosa presencia, especialmente nun día tan importante como a presentación desta Campeonato Galego de Contrarreloxe 2014 que se vai a celebrar no día 12 de xullo, o próximo 12 de xullo, no Concello do Rosal. Como escenario vai a ser na nova vía de alta capacidade que está pendiente de entrar en servicio, esperemos que entre en servicio neste mes, pero antes de entrar en servicio se vai a proceder á realización deste campeonato de Galicia de Contrarreloxe 2014 o próximo día 12 de xullo a partir das 3 da tarde, a partir das 15 horas. De entrada, salida e meta será aquí na Plaza do Concello e discurrirá por a carretera da Diputación que enlaza ca rotonda do Vial e aí no que é o Vial, no tramo Gollán a Guarda, se desarrollarán todas as pruebas deste campeonato. Colaboramos os concellos de Rosal, A Guardia, Tomiño, a Xunta de Galicia con Deporte Galego, a Diputación e numerosas empresas, a Cuna de Montes, Fundación O Rosal, a Rosaleira e outras empresas de... Vamos agora os campeonatos de Galicia de contrarreloxe individual que se celebrarán o día 12 do 7 do 2014. Ás 15 horas comenzaramos. Presentación é director xeral do deporte, aquí presente, delegado provincial, representantes da Federación, Ricardo III, secretario xeral, señores alcaldes de A Guarda e Tomiño, e señor alcalde do Concello do Rosal. Vamos a inaugurar a celebración deste fermoso evento que, coa axuda de todos, vai a ser seguramente unha boa velada deportiva. Nesta competición van participar as seguintes categorías: cadetes e féminas, junior e élite, sub-23 e senior, máster de 30, máster 40, máster 50 e máster 60. Non teñen todos o mesmo recorrido, porque os cadetes farán un recorrido de 12 km 500 que van salir da Plaza do Calvario hasta San Roque, ida e volta. E os juniors van facer outro recorrido diferente, que van facer 18-100, que van chegar hasta a altura, co mesmo recorrido, hasta a altura aproximadamente da planta de hormigón que teñen no Vial. E despois sempre salirán, a saída sempre será desde a Praza do Calvario e chegada. O Club Ciclista vai ser o organizador deste campeonato xunto coa Federación Galega de Ciclismo. Como agradecemento por todo isto, antes de nada, quero destacar a axuda necesaria dos equipos de goberno e os señores alcaldes como representantes do Concello de facer realidade esta celebración. Grazas aos medios que fan posible a información para que chegue esta competición ao público. Grazas a todas os que co seu esforzo están a arrimar o ombro neste evento e no día a día para lograr que o ciclismo sexa un deporte cada vez máis de todos. En nome da directiva, pido disculpas aos veciños e usuarios polas molestias de tráfico que podamos causar. Moitas gracias, é todo. A Gerardo, ao Club Ciclista Rosal, por esta invitación a estar nesta presentación e gracias ao señor secretario xeral pola súa presencia aquí, ao alcalde de Rosal, ao alcalde de A Guarda, o presidente da Comunidade de Montes do Rosal. Para a Federación, que é a dona dos campeonatos, é unha satisfacción poder decir que polo menos dende que estamos nós na Federación, fai 4 anos, eses campeonatos damoslle o protagonismo aos clubs para organizarlos. E para nós foi unha sorpresa enorme cando o Club Ciclista Rosal nos lo pideu. O campeonato de contrarreloxo nos dou a posibilidade de facelo nesta estrada nova que se vai facer neste novo vial, e doble satisfacción sobre todo porque vai a ser histórico. Imos a ser os primeiros que vamos a poder utilizar esa vía e darlle publicidade, e sobre todo cun campeonato de Galicia, e sobre todo cun campeonato de Galicia que vai a ter
para os profanos na materia, van a ser, os campeonatos de Galicia de contrarreloxo van a ser de alto nivel nacional. E, máis que nada, explícome. O domingo pasado, o sábado pasado, un ciclista galego, da Estrada concretamente, quedou campeón de Galicia de contrarreloxo, perdón, campeón de España de contrarreloxo. E ven a coller digamos, o relevo de Aser Estévez, que é da Guarda, e foi campeón de España tamén de contrarreloxo. Ven a coller o relevo de Antonio Portela, que é do Rosal, e tamén foi campeón de España, creo que de contrarreloxo ou de Estrada, non recordo ben, de Estrada. Esa xente vai a participar tamén neste campeonato, o sea que é alto nivel nacional. Pero ainda non queda aí a cousa, porque Irene Trabazo, que é a actual líder do Open de España, da Copa de España de carretera, unha chavala cadete, tamén ten posibilidades de ser campeona este fin de semana nos campeonatos escolares que se están desenrolando en Xaén a partir de mañán. E non solamente Irene Trabazo, sino Paula San Martín, que tamén foi campeona de España de contrarreloxo, tamén vai a participar nesta prova. Por tanto, cando digo que é alto nivel nacional, eu non creo que haxe ninguna comunidade autónoma que teña un nivel en contrarreloxo como temos nós. O sea, ese domingo, o sábado, día 12, vai haber aquí a concentración de todos eses campeóns de España que van a competir contra xente que vai a tratar de sacarlles o posto. O sea que, sin duda alguna, vai a ser unha competición, xa digo, de altísimo nivel nacional, non? O sea que podemos estar orgullosos tanto os galegos como os clubs ciclistas galegos, como a propia federación, de que os campeonatos do ano 2014 de contrarreloxo vayan a ser, digamos, donde guiarse as outras autonomías para decir quen quedou campeón en España, en Galicia, para que o ano que ven van a ser os nosos rivales en España. Por tanto, animamos dende aquí a toda a xente para que acuda ao Rosal a ver este campeonato. Esperamos alrededor de 250 participantes, a ver se temos tempo para todos, porque van a sair de minuto en minuto, e son 240 minutos máis o tempo que lle leva ao gañador estar toda esa actividade durante toda a tarde. Non vamos a molestar aos veciños, e máis, se algún veciño se sinte molestado, que pare o coche á dereita e que se poña a mirar a carreira, que seguro que vai a estar moito máis contento ao mellor que indo tomar copas por aí. E, bueno, o tráfico, evidentemente, hai por razóns de seguridade. Pero, bueno, creo que hai alternativas suficientes para eso, non dudamos en ningún momento e supoñemos que vai ser todo un éxito. Bueno, nada máis. Gracias en nome da Federación e enhoraboa ao Club Ciclista Rosal, porque o que leva feito ata o momento xa é suficiente e o traballo que leva facendo vai ser reflexado o próximo sábado. Nada máis. Tenientes de alcalde, concelleiros, o concelleiro tamén da Guarda, querido Gerardo, noraboa, secretario da Federación. Disculpamos a Daniel porque pasou unha mensaxe, dixo que viña en bicicleta, entón, probando o circuito. E Isaac, te coñezo agora, pero eres o meu presidente, porque son membro da Comunidade de Montes dende hai un ano, non poide nunca, deleguei en veciño, sábelo, bienvenido, pero prometo que se o próximo día, cosa que facedes as reunións os domingos, a tal, teño actividade frenética, está ben, prometo ir á seguinte. Bueno, bons días a todos, moitas grazas. Vou matizar solamente a Ricardo III, porque é terceiro, porque se fora sexto non me atrevería, non me atrevería. Entón, vou matizar solamente porque dice, os campeonatos, somos os donos dos campeonatos. Bueno, os donos son os fructuarios, son uns axentes colaboradores fantásticos da Secretaría Xeral para Deporte, que, en definitiva, é o titular dos campeonatos de Galicia. Para mí, como podedes entender, os que estades aquí, se coñecedesme porque vesme no probo levando a compra ou facendo compra no súper ou na ferretería ou en moitos sitios e, polo tanto, é un placer estar primeiro na casa e, segundo, ademais, na casa que practica deporte de forma considerable. Hai
2 meses aproximadamente, ou 3, estivemos aquí tamén presentando e disfrutando un fin de semana con unha fase de ascenso do equipo señero do balonmán rosaliano. Por lo tanto, bueno, pues este é unha vila que respira deporte por todos os costados, ¿no? E se falamos de ciclismo, pues que vamos a decir? Es que temos realidades, o ciclismo galego está no máis alto do podio, como decía o gerente da Federación, aí están os resultados deste fin de semana de Ponferrada, pero que hai 3 ou 4 meses, precisamente en xaneiro, eu recibía os campeóns de España galegos, entre eles había un rosaleiro, que está aquí o seu pai, que é Raúl, pero tamén estaba, como decía, Iria Trabazo, e tamén estaba Desiré, e, por lo tanto, temos un excelente plantel de excelentes deportistas. Pero que o Rosal non sabía, a Guarda tamén, é unha cuna de excelentes ciclistas, porque aí temos o caso de Serafín, temos o caso de Isaac Vicente, que témolo prestado ahora mesmo ao triatlón e ás Islas Baleares, pero temos tamén a Mario, que é o hermano de Raúl, pero temos a Iago, temos a Francisco, temos a Luis, que están aí con nós e que son as futuras estrelas deste deporte. Por lo tanto, Gerardo, eu quería felicitarte especialmente porque xente como a ti, Anónima, estades a facer un traballo espectacular, xuntamente coas federacións, pero gracias a vos e tantísima xente que de forma anónima e altruista implicadevos e comprometedes non solamente o voso tempo, sino moitas veces os vosos cartos para que Galicia vaya crecendo e que fagamos tamén Galicia a través do deporte. Por lo tanto, nada máis, eu quería felicitar a todos, quería felicitar ao alcalde porque por a elección, para que a primeira proba, a primeira rodada dese tramo aínda inconcluso, pero que é fundamental para vertebrar este eixe de Tui a Guarda, que tantísima economía, tantísima riqueza leva, e, por tanto, unha oportunidade única para que esa primeira rodada desa vía fundamental para Baixo Miño sexa a través dunha proba ciclista. Por lo tanto, penso que é dobre a felicitación e o recoñecemento. Máis nada, moitísimas gracias, disfrutade ese próximo fin de semana e que sexa o mellor para o Baixo Miño e para Galicia. Moitas gracias. Sí.